As declaracións do presidente de Ence alertando da posibilidade dun susto ambiental na Pasteira continúan tendo consecuencias. A Fiscalía Provincial de Pontevedra abriu onte de oficio unha investigación penal. O órgano xudicial remitiu oficios á Unidade da Garda Civil do Seprona e a varias delegacións da Xunta de Galicia solicitando informes sobre o estado da factoría de Lourizán. O obxectivo investigar a posible existencia dun delito medioambiental na Pasteira. Pola súa banda, dende a fábrica insisten en que o vídeo de Ignacio de Colmenares foi recollido ilegalmente e que as súas declaracións foron completamente descontextualizadas.